O Concello do Carballiño, en colaboración ca Asociación Fotográfica O Potiños, ven de poñer en marcha a iniciativa Vive o Carballiño, coa que dan vida a máis dunha decena de muros, peches e escaparates da vila. Nas rúas locen fotografías do entorno do río, onde veciños e veciñas ilustres do barrio de Flores, os oficios da carreira, de diferentes momentos da Festa do Pulpo ou da Ponte de Toscaña, entre outras. Ao mesmo tempo que se promociona o concello e o seu potencial turístico, embelécese o entorno. Un tema que eu xa viña manexando de fai tempo pa aquí, bueno, pois empezamos fai un par de meses, a nosa idea é continuar con eles, son carteles que embellecen as nosas fachadas, que embellecen os escaparates, algúns deles, pois, xa aproveitando que a xente mira un pouco polo local, pois xa foi alquilado. Os propietarios, quero agradecer a todos un por un, que nadie me puxo inconvenientes para que se tratara destas cousas. Bueno, aquí, como ben sabes, estamos ahora mismo no barrio de Flores, e que menos que facer mención a xente que foi e representou moito neste pobo. Bueno, pois así seguiremos, vamos a ter unha segunda fase en un momento que poidamos e acabar de embellecer pois o resto do pobo. O concelleiro de Turismo informaba de que algúns deles xa sufriron actos de vandalismo, cuxos autores están sendo identificados e serán sancionados. O barrio de Flores, en este caso, pero que non podemos permitir é o que está a suceder continuamente, con gamberrismo. Como podes permitir que alguén, que os temos identificados, xente de avanzada edade, pois que fagan cunha navalla, corten estas cousas que tratamos de embellecer o pobo, pois eu creo que todos temos que ser consecuentes do que facemos e coller responsabilidades. Como ben dixen, a xente que está denunciada é que vai asumir os costes como así debe ser. Probablemente fose un castigo mellor o que merecen, pero bueno, vamos a xustiza que ten que deliberar e decir que estas cousas non se poden permitir. Eu creo que estamos nunha vila turística, unha vila tranquila, unha vila de paz, unha vila onde podemos vivir todos conxuntamente ben, calidade de vida en todos os aspectos, e non podemos ser nosos propios veciños que asociamos a nosa imagen. Carballiño é moito máis que a certos personaxes.